Pero é un valente, porque hoxe está aquí e dou un paso moi importante para estar aquí connosco no noso programa e atopar esa compañeira. Porque nos dis, Antonio, que, claro, cústache falar en público. Sí, realmente nunca me gustou moito falar hacia moita xente, pero bueno. Claro. Pero normalmente a vida normal eu falo con todo o mundo sen problema ningún. Porque sempre sentistes como un pouco de vergoña. Sí. Disnos ti. Pois non hai que sentila, Antonio. Sabes por qué? Ti sabes o valente que eres estando sentar aquí neste sofá? Porque ao mellor moitas persoas non se atreven a marcar o noso número de teléfono. E ti atrevesteste. E hoxe imos intentar que esteas o mellor posible aquí con nós. E mira, imos te regalar un aplauso do público. Antonio, entendo perfectamente como estás agora, como te sintes, polo que acabas de decir. Non se pode describir de mellor maneira, non? Esa timidez que tiveches durante toda a vida impidíache dar ese paso. E hoxe non só das un paso adiante para tentar de conseguir esa compañeira de vida, senón que o faz en vivo e en directo diante das cámaras da Televisión de Galicia. Iso ten que ser moi, pero que moi forte, moi de valentes o que estás facendo. Pero entendo que chegas a esta conclusión de dar o paso por esa soidade que te está matando, non? Esa soidade, que é o peor que levas da soidade, Antonio? Que é o que máis che custa cando abres esa porta e ves que a túa vida non ten moito sentido porque falta compañía? Que é o que peor levas? Hombre, que realmente non hai moito con quen falar e moitas veces necesitas a unha persona para explicarlle o que pensas, o que se expliquen a ti e levas, porque eu hasta hai pouco tuve sempre na casa xente, familia, e ben, pero agora toda a miña familia empeza a desaparecer. A túa casa vive contigo túa nai? Ahora mesmo sí, porque estou na casa e estou máis ben porque ela está ali, porque se non estuvera ali, eu ao mellor naquela casa pasaría menos tempo. Marcharía por outro lado. Claro, e ti estarás pensando, miña nai ten os anos que ten e o día que falte, que vai ser da miña vida, que é a túa preocupación, non? Dis, a miña vida só, decíasnos, non ten sentido. E por iso estás hoxe aquí, para darlle sentido a túa vida, para atopar esa compañeira, non? E como temos ese número de teléfono aberto xa desde o principio, Antonio, imos a lembrar, ademais, o 881-365-999, tanto para chamar a Marina como a Antonio, o que estamos falando agora mesmo, imos conocer un pouco máis a Antonio. Porque ti dísnos que che gusta a vida tranquila. Sí. Que é unha vida tranquila para ti, Antonio? Home, eu son máis ben un home para estar na casa. A mí gustame a soledad, ou sea, a soledad non, estar na miña casa, tranquilo, alrededor, tanto aquí en Vilaboa como alá, donde son eu, en Comesende, teño terreno alrededor da casa, eu non cultivo nada, porque agora non se dá o caso de eso, pero teño cousas que facer, teño que limpiar alrededor da casa, tanto alá como aquí, porque realmente nos dous sitios son solo. Claro. Entonces, eu paso ben, entreteñome moito así, limpiando e facendo cousas na casa. Gústame tamén nas dúas casas, gústame ter unha cociña económica, o sea, de leña. De leña. Po inverno, eso encántame. É o mellor que hai, Antonio?
No, é que a mí sempre me gustou. Eu desde pequeniño fui acostumbrado a eso. E aquí en Vilabot é mola. E a lana tamén a teño. E, claro, agora neste tempo haberá que facer leña para o inverno. A min encantame esas cousas, pero non é traballar no campo, é alrededor da casa facer esas cousiñas que... Pero, bueno, eso... Claro, quedou unos claro, Antonio? Eso é o entretenimiento meu. Agora, se teño unha persona para... Pois gustaríame ir de vacacións acompañado, que sempre vou solo. Non sou moi habitual que vaya a un café ou a un restaurante ou solo, porque non vou. Pero acompañado si vou. Seguro, se aparecese esa compañeira, cambiaríache. Se aparece... Porque teño ido acompañado. Pero eu estoume fixando, Antonio, que ti estás falando do que che gustaría que fose o teu futuro. De alguma maneira estás planificando a túa vida. Gustaría meter unha cociña económica, gustaría meter esa leña... Eso quizá non teña moita importancia. Ao mellor facer algunha viaxe, gustaríame, pero claro, en Sí, compañía. porque a mí gustaríame viaxar, por exemplo, por Europa, adiante, porque eu España non a conozco toda, pero conozco bastante. Pois o mellor a túa vida cambia hoxe se aparece esa compañeira. E para dar ese paso que hoxe estás aquí, é importante o apoio da familia, dos amigos, e ti tes ese apoio. Tes un curmán aí que te animou moito, non? Manuel, o teu curmán. Sí, un primo meu, sí. Ui! Encántame ver como soa o teléfono así tan pronto, Antonio? Imos levantalo, vale? Que tal? Moi boas tardes. Boas tardes. Con quen falamos? Con Manuel. Manuel? Curmán de Antonio. A verdade, Antonio... Tranquilo, Antonio, tranquilo. Antonio acaba de emocionarse, Manuel, porque eres un importante apoio para él. É un valente Antonio estando aquí con nós, verdad? Sí, verdad que sí, que ele é moi bueno, é moi boa persona. Leva-se todo moi ben conosco e con todos amigos e familiares. Por que se merece a Antonio atopar unha compañeira como di él para ir de viaxe, ir a comer a algún restaurante, dar algún paseo? Por que o merece? Merece porque ele, claro, ves solo. A única compañía que lle femos é salimos con el nós ás veces. Acompañámoslo por varios sitios. Está na soledade, ele cuida da nai. É o único apoio que ten a nai, é nós. Entón merece unha compañía para poder viaxar e vivir a vida un pouco, porque a vida dele sempre traballou, como todos. Entonces, pois, merecía unha compañía que fose como él, que é boa persona, moi amable, entonces, a ver se encontrara algo que lle fora ben como él. Manuel, imos intentalo, de verdade. Estamos lle dando todo o noso agarimo ao teu curmá, Antonio, desde que chegou aquí connosco. Imos intentar que atopes a compañeira coa que sae desa soidade e a ti damosche as grazas, de verdade, de corazón, por chamalo e por apoialo. Grazas, Manuel. Eu quedaría contento de topar algo, vale? Gracias, Manuel, grazas. Vale. Grazas. Podo falar. Sí, podes falar. Xa colgou o teléfono, Antonio, pero escoita, se lle queres decir algo, ele estáche escoitando. No. Bueno, pois, muchas gracias por chamar Manolo e a muller que, para mí, e os fillos tamén del. Os fillos, a muller e el, eu teños por unha peza moi importante na miña vida. E nótase, porque falou moi ben de ti, Antonio. Eu vouche pedir unha cousa. É que eles son buenos. Claro, e ti tamén. Vouche pedir unha cousa. A min gustoume cando empezamos esta entrevista e ti sacastes ese sorriso tan bonito que tes, Antonio. Ese. É público. É bonito ou non é bonito? Non te preocupes, Antonio. Mira, douche o pano, son lágrimas de emoción,
limpiamos esas vaguas, reseteamos todo. Este é o teu momento, Antonio.